Hola, hola, señoras, señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Xa sabedes que queda pouca xente que non nos sigue nas redes sociais. Igual hai 4 gallegos ou o que está na lúa. Igual é ese, sí. Pois si eres ti, o galego ou galega que está na lúa, que ainda non sabes que existe este programa, debe ser a única persoa. @Voltas co Prato, aí están penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan, atención, dous cociñeiros espectaculares. Ímonos chamar. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. É increíble, Vos fixádevos o mal que me quere Begoña, que antes de empezar o programa acaba de dicir ao público que eu nunca pido aplausos para eles. Nunca jamás dixen eso. É verdade. É o primeiro que acabo de dicir. O primeiro que digo todos os días é un aplauso para eles. E nos pa ti, home, nos pa ti. Vale, como estades? Ben. Ben. Sí, seguro. Aquí estamos. Sí. Sí, claro. Estamos Claro, mira, de tarde de martes. Vos fixádevos como son as cousas que hoxe temos de volta a Inés, a nosa directora, que estivo botando unha mao no que Andeios está connosco, e o primeiro que me di é, bueno, o noso libro é o libro máis vendido en galego. Pois Inés, menos mal que te enteras, porque xa levamos dicindo 15 días. 15 días. 15 días, sí, aí está ese libro que é o máis vendido, podedelo seguir mercando, podedelo encargar, vamos intentar que saian máis. Sairán? Non está nos armáns. Non está nas nosas mans. O que está nas nosas mans máis ben nas de Xulio Mata, nas de Begoña Vázquez, é cociñar, así que a ver que nos trae. Carmen de Lousame. Ola, son Carmen de Lousame. Cociño con grelos, eu aínda non os teño, pero este ano dou moi mal tempo e fago caldo con patatas, chourizos, con un pouco de aceite, con un refrito. A ver se estes cociñeiros vos de primeira calidad se me dan outras ideas. Mando un saludo a todos que me conozcan por aí. Vale. Atención, paramos la música. Begoña Vázquez, Sí, de Ríos, sí, Madre con mía. este mato de grelos, sí. Madre quero che mía. pedir Con este mato. que me acompañes o resto dos días da túa vida na cociña. É o que me facía falta. Que boa resposta. Bueno, Non podía máis. pedíanos a comida de hoxe grelos, e nós evidentemente temos grelos, pero non hai moitos grelos en Están Galicia. escaseando. Deben de estar subindo de prezo, Begoña? Están subindo de prezo, están escaseando porque a xente non sementou, porque o terreno non estaba guai. Entón agora estamos aí, Entón, pos ahora cocidos, está está menos bailando a guai. cousa, Entón o cocido este ano en Lalín vai estar carísimo. Vai levar grelos seguro, porque para la limpa vai haber grelos, pero... pa o resto, pero pa o resto xa veremos. Por resto Vale. vamos a estar aí... Bueno, eu plantei, eu non teño problema. É Sánchez. Sí, sí. É que vas facer hoxe? Salen. É que vas facer hoxe? Os grelos, as botas e as sementes xa salen. Pero que vas facer hoxe? Hoxe vou facer... Hoxe sí que vou a facer... Vou facer unha masa de pan, uns boliños de pan, co propio grelo, e depois vamos a saltear uns pouquiños e vamos a facer un bocata de cocido. Boa! Atención, Galicia. A ver o que fai. A ver, a que non lle gusta? A ver se vai facer tacos. No, É non verdad. de tacos. No. O Dante Jeta. O Dante ten delito, O Dante ten delito. Vai facer bolos de cocido que... Ollo, Menos mal que me apoiou a xente Ollo, ainda. bolos de Ainda nos viu cocido, é bastante. certo. Xulio Mato, que vas facer? Pois eu vou facer algo un poquinho máis tradicional. Máis tradicional que un cocido, Un bocata de cocido. Vale. Non Un bocata dixo de cocido. Dixo que iba a facer un bocata Vale, de vale. cocido. Pero é Eu vou cocido. facer un guisiño, aproveitando os grelos, con peixe sapo, que é algo que a Moi xente parece ben. que é un poquinho reacia a mesturar grelo con peixe, Peixe con grelo. ou peixe con grelo, que é o mismo. Pero vas mesturar seguro. Pois sí, por E mesturar te porque pasa- casa de maravilla. Sí, está moi bo. Casa super ben. Sí, home. Sí. Eu vexo peixes sacos polos medio dos grelos todos os días. Peixes sacos. Peixes sapos Peixes todos os días, sacos. No medio dos grelos. Pois isto mételo debaixo da auga, parecen algas. Tens razón. Señores, señores, facemos grelos, no voltas co prato, quedamos con Begoña Vázquez. Mira que flor, unha para ti. Eu doulle un mato de grelos e ela dá isto, Mira, É increíble. que vamos facer? A ver, Bego, que vas facer? Vamos facer unha masa super sinxela. Xa temos feito máis masas de... Para os boliños, de non? pan. Exacto, un pan de grelos. Vai ser pan de grelo. Vai ser pan con grelos, si, vai levar grelos polo medio xa. Vale, e pois ainda vamos a saltear uns pouquiños. Vai, grelo na masa, Grelo na Atención a masa, isto, sí. Grelo na masa. Mira,
Vamos a empezar con un pouquiño de auga. En este caso, creo que puxemos son 4 gramos de lévedo, de levadura de panadeiro. Vale, aquí se tuviéramos masa nai, podríamos usar perfectamente unhos 100 e pico gramos de masa nai. Vale, pero con un pouco de auga e levadura. Sí, con un pouco de auga e levadura xa o facemos, é un pouco máis rápido. Vou a pedir á xente que nos chame, xa sabedes que o noso teléfono é o 664-483-419, teléfono do Voltos co Prato que podedes chamar para o que queirades, Se pensades que Begoña ten os mellores grelos de Galicia, porque a ela sí que lle saen. Que son de Lugo ou de Santiago, cales se inventan antes? Ai, e os teus cales son? Pois hai que ser finos, e poñer dos dous. Moi ben, moi ben. Pois Entón. chamade ao Voltos co Prato, recordade que repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez. E 50 da outra, Na na televisión, dos grelos. Moi ben, entón, Mira, masa para os bolitos. aí, xa ves que vai facendo así como unhas folliñas, así, Sí. así cando queda a masa tal. Entón, ahora aquí vamos engadir o sal, vale? Vale. E aquí así, e vamos a seguir botando un poquinho de auga. Sempre neste caso, o que fago é botarlle a mitad de auga que de fariña. Moi ben. Vale, para que me quede unha masiña así de pan guai. Isto recordamos que son técnicas de Begoña, Técnicas de Begoña estudiadas en clases de panadería. Bueno, pero son O técnicas sea, túas. claro, pero son de panadería. Pero haberá xente Están que... contrastadas. Hai xente que fai de outra maneira. A ver, neste caso penso que non, porque, a ver, pode haber unha diferencia de auga, un pan máis hidratado ou menos hidratado, pero É que... é un bolo normal de pan. É que, escoita, a xente aí debaixo está lendo que pon un litro de... O sea, un kilo de fariña e 700 de auga. Pois, Que está mal? por dixenlle mal a Rocío. Ah! Vaya, Pero entón... a Julio mandelle un WhatsApp e estaba ben. Sí, o sea, no WhatsApp estaba ben. Sí, a ver, por exemplo, depende do gluten que teña a fariña, pode levar un poquinho máis de auga ou un poquinho menos de auga. Entón, un kilo de fariña, Eu digo por o que fixen antes. entón, O que fixen antes. un kilo de fariña... Medio litro de agua. Medio litro de auga. E 4 gramos de lévedo. Vale. E un pouquiño de sal. E xa te Perfecto. sale. E, pois, por exemplo, se tu queres que te salga un pouquiño máis duro o pan ou máis tal, por botarlle un pouquiño máis de fariña. Señoras, señores, deixamos aquí a contradictoria Begoña Vázquez e imos con Xulio Mato. Esas palmas aí, veña, esas palmas. Nos, mire, Sí. nós non temos o botón do que anda aí. Pa que? O botón verbeneiro este de... O botón de botón bailar. verbeneiro. Pero sabes que temos? Comida. Ah, claro. Ah. Comida aquí. Ui, iso vai saltar. E comida Boa. en directo. En directo. O único. O único. The only one. O único que temos. O único que temos é o directo. Bueno. Bueno, Xulio, veña, como vai Vouche contar, ser mira. o teu peixe sapo Primeiro de con- todo, con aquí grelos? xa apaguei porque teño que ir por partes. Mira, aquí teño a cabeza, media cebola e un trozo de zanahoria para facer un caldiño, vale? Ben. A cabeza do rape, ahora vamos a quitar o resto do que non vamos a utilizar o noso guiso. Botamos esta aleta que sale por aquí. E agora vamos a quitar o oso central, porque non nos aporta nada ao guiso e sí que nos aporta moito ao caldo, vale? Moi ben, pero peixe sapo non é caro para ser xeneiro. No. Vamos a ver, peixe sapo é como a todo. Hai o carísimo e o que non é tan carísimo. Este, claro. este é un peixe sapo branco, vale? Vale. O peixe sapo branco está entre 10, 12, 14 bueno. euros como moito o kilo. Bueno, a ver, que son cartos, pero tampouco... Home, son cartos, cartazos. pero escoita, ti vas ao supermercado e todo é caro. Sí. Vale, vas Sí. a pescadería e todo é caro. Mira, fixo Vas á carnicería e todo é caro. Fixo moita gracia. Vas á farmacia e todo é Sí, caro. todo é caro. Fixo moi gracia. Vas á floristería e todo é caro. Entón, non salgas da casa. Mira, o oso, pa aquí. O caso é que co que compremos, intentar sacar o maior partido posible. Moi ben. Entón, se con 2 kilos de peixe sapo podemos facer un guiso para 4 ou 6 persoas, Correcto. xa non é tan Xa caro. non é tan caro. E vouche contar que miña nai sabes que ten unha perfumería. Sí, Pois un que día eso tamén é caro. Tamén é caro. Entrou meu irmão un día na perfumería e veu que tiña ali, non sei se era un xabrón ou algo, a €1, e dille meu irmão, pero quen ten a €1 hoxe algo? Quen ten a €1 hoxe algo? Efectivamente. Ninguén, mamá. Efectivamente. Son mellores prezos. É certo. Pero bueno, sí, é certo. É certo, é certo. Entón temos, mira, aquí teño unha poquinha pataca que puxen escaché e puxen a cocer, vale? Para ir adiantando, porque necesito que se me poña a funcionar. Ole. Vale, aquí un par de dentes de allo e vamos a facer un refrito. Ese caldo vai estar buísmo, porque leva Home, moita claro, sustancia. e aparte o bodo Moita caldo de peixe, sustancia. o bodo caldo de peixe que nos fai falta, vamos a baixar un pouquiño,
que ferva moito tempo para coller sabor. Sí. Vale? Porque además Wow. o de peixe sapo, estes osos teñen moita carne pegada. Moitísimo. Mira toda que hai Ves por aí. como teñen carne pegada por Sí, aquí? sí, sí. Entón aportañen moito sabor e algo de textura. Se dixéramos que reducira, collía tamén textura. Moi Non ben, vai ser o pois, caso porque non temos tempo. Imos chamar a nosa convidada de hoxe a ver se lle gusta todo o que temos relacionado co grelo aquí nas mesas do A Voltas co Prato. Que pase, por favor, Carmen de Lousame. Un aplauso para ela. Hola, Carmen. Aí ves. Trae algo, trae de comer. Hola, buenas Hola, Carmen. tardes. Que tal? Benvida. Que traes? Que traes Gracias. aí? Traigo un eso para eles, un para ele, para nós. dulce. Ou para ti tamén. No, no. A ver. No, dixeche para nós. Para nós, nada. Pos cociñeiros. A túa idea era para eles, non? A miña idea é dos cociñeiros, Vale, pero, claro. pero tamén o que axuda tamén para. Non te preocupes. Non axuda nada. Por si acaso vou nos dar algo, vale? Ten un tamaño grande. Pegouse aí. Que? Oh, espera, a ver se ve. Espera. Aí. Tiramisú. Un tiro, mira. Vamos parar esto, vamos parar a No, mira. Un aplauso, Por favor. É para nós, Para Carmen. Para quen queira probar. No, Carmen, non te preocupes, vou non guardar eu. Eu despois xa lle dou a eles, vale? No, Sí, vou non guardar. Xa guardo eu. Vou non guardar, deixa aí. Vou guardar eu. Va, pues guardo ti, Xulio, guardo ti. É que van preparar de vos. Pois contalle, Xulio, que llevar facer a Carmen. Mira, Carmen, primeiro grazas polo tiramisú e por vir, e benvida. Unha cousa. Eu non sou moi verdureira, pero bueno. Escoita, Carmen, se o dis... Por mí non ites a quedar mal igual. Carmen, ti digas o que digas vais escoitar, vale? Por si pensas de... Son seis, a que vale máis. Xulio, Bueno, Carmen, mira. Sí. Xulio, contalle a Carmen lo que Mira, lleva vamos a facer. facer un guisiño, unha especie de caldeirada, pero con grelo e con peixe sapo, vale? Co rape. Ah, xa. Entón, mira, o rape non... O sea, o rape, digo. O grelo non vos cocer, porque non o escaldar. Na nosa zona chamamos escocer. Escaldar, sí, Non vos escaldar comprendo. para quitar amargor, por qué? Porque aquí teño bastante cabaza, como ves, Sí. que vai a aportar dulzor. Entón, así contrarresto este amargor ca cabaza, vale? Ah, non é zanahoria, é cabaza. No, hai zanahoria e cabaza. É cabaza. Hai o porro, E porro, cebola eso. Xa. e allo. Moi ben. E dos dentes de allo. Entón, mira, Aí fago un así refritiño. aprendo. Así aprendes, ves? Así aprendo. Fago un refritiño moi variado así de verdura. Entón, aquí vamos a botar ahora tamén un tomate, Tomatiño, para que non... vale? E unha que teñamos, isto sempre a fogo bravo para que nos dore un pouquiño, vamos a trocear o grelo ben picadinho e vai Xulio, para aí tamén. bota o tomate dunha vez que teño que marchar. Sí, bueno, pues estoy explicando. Veña, temos que ir con Begoña. Vamos que- con Begoña. É que o tempo premia, Carmen, o A tempo ver, premia. ai, Cuidado, tentino. Tira. Sí, as prisas son malas As prisas son malas, sí. Leva alfobre comigo, porque é unha casa que se nos teño. Non tes alfombra, ningún. Non, por non enganchar nelas. Faz ben. Pois aquí temos. Begoña, creo que queres ir ao forno, non? A ver, cariño. Quero terminar os pans. E vale. O forno ela non pode ir, Vale. A mí xa me fai falta viño para ablandarme. Pero Begoña vai facer uns pans, uns boliños que van levar grelo. Fixen unha masa de pan, Ajá. que xa teño aquí. Sí, xa Mira viñen que amasar, Mira na que vida. burbujita queda, mira. Xa. Xa ten as burbujas. E agora vamos desgasificala e vamos meter un pouquiño de grelo Oh, na masa. Moi Que ben. isto poderíamolo facer, escaldámolo, e triturámolo, facemos como unha pastiña e metémoslo dentro e queda máis verde a masa. Pero bueno, a min gustaba hoxe facelo así solamente co grelo. Ola, que ben. Entón, agora botámolo así, entonces desgasificamos o pan. Ola. Xa, mira, así, desgasificámolo. Aí, Ola. parece que se me quere pegar un pouco a mau. Pois eso é grelo, Igual é a primeira vez que en Galicia están vendo pan de grelos. Sí. Pode ser, Apágalle aí, Pode ser, sí. apágalle aí. Apago aquí. Sí. Ya está. Ahora, Pan de grelo, xa claro. estamos facendo. Ahora o que vamos facer... Espera, que vou Hola. amasar así un pouquiño ben. Dividilo, non? Claro, vamos a dividir en 4, vamos a facer 4 boliños. Así. Ostras. Mira, este hai que amasalo un pouquiño Está máis. ben... Pero é moi pouco tempo de lévedo, non, Está Bego? moi No, levedado. Sí. no, botou, No, está botou. moi levedado. Sí, Pero está moi canto? levedado, mira. Pero canto tempo botou? Mira, máis ou menos ten que levar uns 30, 40 minutiños para botar. E agora deberíamos esperar uns 20 minutiños a que volva a levedar. Ah, vale. Outro pouco para metelo no forno. Pero este vai haber tanta magia que xa vai levedar no forno e Xa cocer. vai ir para o forno, directamente. Sí. Entonces, vai ir directo. Moi ben. Pois entón, a xente que o faga na casa que lle deixe dous tempos, non? Claro. Un levedado primeiro de media horiña, 40 minutos e un segundo de 20. É un segundo de uns 20, 25. Perfecto. Xa vas vendo tú tamén cando se vai levantando Perfecto, a masa. perfecto.
e tal. Mira, vamos, estálle molestando bola a directora, vámonos sacar. Entonces, vou facer un bocata. Un bocata de cocido. É que mellor lle queda o grelo co lacón. Pouca cousa. Pouca cousa. Pouca cousa lle queda mellor ao grelo. Vale, co Begoña, lacón. tío, tranquila. peixe sapo, Tranquila. Vamos ir ao forno xa. Tranquila. Sí, que además pasa un tempo, sí. Quero ir ao forno, vouche pedir ahora que lle abres a porta do forno, vale? Espera, ahora cando vayamos ao forno, porque... Vamos poñer os boliños. Miña nai, querida, o que hai aí, Así. É típico do que de abrir o forno, non? Sí. Ahora vamos pensar que botaron abre 25 minutos. Abre A ver, o forno. Vamos allá. Vamos allá. Pasaron 25 minutos, levedando, 25 minutos, Temos lo que meter así. Así, Aí pues. vai. e van ao forno. Sí, aí vai. Aí depende da forma. Carmen, tesme que contar cal das dúas... Vente por aquí, levarías ti pa Lousame, pa onde queiras. O que? Calde que? Cal das dúas receitas. Ai, despois, sí. Bueno, pois entón vou te mandar á zona de sufridores. Ah, sí, Vale. sí. Veña, Tómala. un aplauso para ela que está connosco na Volta Escobrato da Televisión de Galicia. Ven de Lousame. Señoras, xaneiro é mes de cocidos, lacuadas e grelos, pero sei que non estamos para moita broma, Hoxe é noticia que moitos produtores lucenses anuncian que non haberá grelo para tanta encarga. E claro, aos máis lambós isto pois non nos chiste demasiado. A nosa proposta, dadelle amor ás mandas que atopedes no mercado, tratades con respecto máximo e cociñade grelos cada vez que vos pasen por diante. Se hai poucos, a nosa misión é cociñalos todos, que non se perda un grelo en todo o país. Sexamos os vengadores do grelo. E xa despois, bueno, se acabamos cos frescos tamén poderedes atacar as conservas, que tamén as hai, ben boas. Mesmo pode que algún de vós teña grelos conxelados pola casa, que por aquí sabemos que neses arcóns hai de todo. Ben vedes, non hai excusa, hai que probar as propostas de Xulia e Begoña e xa despois poñelos verdes en directo nas redes sociais como que irades en @voltascoprato. Fíxenlle gracia, Begoña, o de poñela verde, Ela non puxo verde o pan, non puxaxe verde o pan, Begoña. Vou con Xulia. A ver se vou poñer a ti. Sí. Peixe é um alimento que todos devemos comer ao almoço, ao jantar. Pregunta de concurso para a xente que está na casa. Que peixe utiliza Xulio Mato para a súa caldeirada? Peixe sapo. Peixe sapo. 664 48 34 19. Teléfono da Volta Escobrato. Chamade, que peixe utiliza Xulio? Peixe sapo. Aí está, 50 euros. Vamos, Dale. Refrito. Grelos en riba do refrito. Hola. Vale? Mira que colorciño vai Alucinoume collendo de xa tamén. refrito antes cando lle dixeches a Carmen porque non sabía que iba a levar cabaza. Sí. Entonces moi ben, Vai a dar un dulzor Moi así ben, moi chulo. Aí compartes o corazón. A pataca que puxémola aquí a cocer porque vais a cociñar, leva aí un poquinho máis cociñarse que este tan picadiño. Sí. Ahora que está fervendo e xa coceu un pouco máis, vámonos a botar toda aí. Coa auga e Coa todo. auga e con todo. Vale. Entón xa nos axuda esta auga, ahora vamos a dar a tope aí. Gisazo, Claro, vamos a dar a tope aí. Fun mollando un pouquiño tamén con fumé, vale? Que mira nos minutos que aquí non houve máxe nin nada, mira que pintaza colleu xa o fumé. Sí. Vale? Ule, O me ule. Buah, que ule todo aquí Ule un xa. montón. Sí, ahora vamos a baixar un pouco. Xa ule moito aquí para todo. que non se nos Buah. vaya por fora. Mi má. Vale? Mira, entón ahora isto que vamos a facer, retirar de aquí porque se nos fai falta vamos tirando del. Eso además síguese cocendo no... Eso, claro. Claro, no calor residual aí. Sí, cocendo. Moi Entón, ben, moi mira, ben. deixamos aquí, bueno, vamos a botar aquí un pouquiño de De azafrán, non? azafrán. Hola. Que o azafrán sempre é ben. Sí. Isto está collendo unha fermosa Cor. dourada Eso, impresionante, Eso, Entón, mira, deixamos Sí, sí. aí. Vámonos movendo así de vez en cando porque tamén nos interesa que a fécula se vaya soltando para que nos espese un pouquiño o grito. E mentres, o que facemos é collemos o peixe sapo que tiñamos, xa me levaron a táboa, pero bueno, non Ti vamos sabes, Xulio Mato, que Que? o gran Benigno Campos máis Lola, Sí. en Larpeiros, xa cociñaban peixe máis grelos. Eu sei, no. E ti, que quedache como un burro mirando o tren cando che dixen que iba a mesturar peixe con grelos? Gracias. A ver, tampouco hai que saber todo na vida. Claro, claro. Non hai Home, que ser- eu non non hai- digo todo, pero algo. Pasa que, bueno, era por darlle un pouco de emoción, de chiste, sabes, o asunto. Salvado pola chamada. Bueno, dalle as gracias a Julia de Teo Tamén. por salvarte. Sí. Hola, Julia de Teo, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben. Contame se algunha vez dires isto de mesturar o peixe, neste caso o peixe sapo, cos grelos. A peixe sapo non, pero outro pescado sí. Ah, sí, cal, por exemplo. A merluza. Ah, como Benigno. Claro. Benigno mesturaba a pescada, é certo, é certo. Moi ben, moi ben.
pois pareceme unha boa idea e anotámola, Home. para facela nun futuro. E vai de maravilla, Que ademais. somos os novos larpeiros, nós aquí somos moi larpeiros. Bueno, contame que peixe utiliza Xulio hoxe na súa receita. Peixe sapo. Moi ben, 50 euriños, un aplauso. Moi ben, moi ben. Que van para Julia. Julia, cando queires, vente por aquí, vale? Vale, vale. Moitas gracias. Un bico grande. Chao, chao. Outro para vos. Hasta loguiño, aí está Julia de Teo que leva os 50 euriños e nós marchamos con Begoña Vázquez, a mellor cociñeira de Galicia do ano 2024 e pode que do 2025. É parte do 25, por É hora. parte do 25. Por hora parte. Pero vai haber, non? Concurso ou non? Non che sei, Inda. Non che sei. Mira o que molía a min, porque molía a min a carne, porque ten Home, aquí claro. o lacón. Boa, mira, é que isto claro. Mira. É que isto vai ser difícil competir. Bueno! ¡Chachán! Tachán, por favor. Aí está. Está de lo vendo. Non o moves. Nin queima a lata. Nin Nin queima queima a a lata. O pan é máis grande do que metín. está- Que sí que é magia, además son parvadas. Está a temperatura ambiente. Esta temperatura ambiente, Moi foi ben, unha maravilla. Moi ben, moi ben, moi ben. Mira, olvideime antes que eu pinteino con ovo, Me olvidei dicilo. É certo, é Sí. certo. Mira, vamos a abrir o panciño. Entón, por favor, Pero eso non é prestad maxia, é atención a bruxería isto. xa. Prestad atención a isto, porque estes pans están feitos con grelos, fixadevos aí todo a verde que levan. Mira, que pan, Mira. que panciño máis rico. Vale, move, Vamos a abrir move outro. máis. Ala. Vamos a abrir outro. E agora teño aí salteados os grelos, o chourizo e o lacón. O sea, vai botar máis grelo. E aí xa tamén. te botei, aí. Sí, sí, pero quero dicir que vai dentro do Mira. pan. Mira, vai, mira. Ala. Que esponxosidade. E aquí teño un pouquiño da carne de cocción, do caldo de cocción. En serio? Sí, do caldo de cocción do lacón. Entón, vamos a botar así un pouquiño. Truco de Begoña, Vamos trucos de terminar o panciño, vamos terminar aquí encima. Así, para que collan tamén o aroma ese de cocido. Bueno, Xulio, foi bonito mentres durou a túa participación no programa de hoxe, Foi moi bonita, o sea, o guiso loitou, o guiso peleou, Vou pero facer- claro, de repente Begoña sacou iso, Vou facer que non escoito, vale? está complicado, Vou facer que non escoito, vale? Dá. Vou falar co público da Voltas co Prato, imos con Carmen de Lousame para que corrobore a miña opinión. Vamos con ela, veña. Porque isto, atención, Carmen, Dígame, no, dime ti acabas de ver iso? eu acabo de ver iso. Estou vendo que o isto, Sí, cando o se peixe pode, sapo. podes a facer con peixe sapo, con outro pescado tamén, con bacalhau, como dixo a señora, con pescado, eso, sí, sí, moi ben. sí, tamén. Sí, pero ti viches os bolos de Begoña. Sí, que dixo que estaban o doble de grandes. Pero viches como os puxo aí a empaparse. A empaparse. Mira, como se están empapando nos chourizos, no lacón, nos grelos. Eso, estás Claro, aquí non vi. Mira, estás metendo un bocao a la liga aí. Eso é como meterlle un bocao, coller o mira, ao Monfero, estás metendo bocaos ao que queiras do país aí, Eso é unha pasada, Eso lévalo a calquer concurso grumet, vamos. Eso gana, Seguro, Carmen, ti verás o que faz, Eu non te quero condicionar, pero... Home, pois parece que sí. Sí, verdad que sí? Onte tamén me deu, Onte tamén me deu caña a min, así que, a ver. No, eso é moito nivel. Vouche pedir que veñas comigo para ver como remata Xulio o seu guiso que vai intentar Pois competir. é que o guiso de Uli vai ter boa pinta. Bueno, pois tira para aí, veña. Vamos, tira. Tira, vamos lle dar un aplauso a Carmen, veña. Ponte aquí, tentino coa alfombra, Pégate. Sin despreciar, porque eso tamén é aquela... Ai, ao mellor gustalle máis o guiso, Pero Home, que o isto guiso- a mí non me sorprendería. O guiso... Que che ten parece? Ten boa pinta, Isto Xa, é unha xa. maravilla. Perdona, Begoña, pero Nada, o guiso nada, ten nada. boa... Nada, Begoña, non te preocupes que xa como o bocata. Cada un ten as súas preferencias, non hai que Non te facerlle. preocupes. Pero amañamos así. Ala, Xulio, mira, pai. Home, isto é unha virguería. Vouche poñer un pouquiño para que probes. Ala. Moi ben, Que se me escapa. Moi ben. Vai. E mira que Ai, guisiño como ule aquí. do tempo que estamos. Isto é para comer unha persoa, non é unha chilindrada, Estule moi ben, Isto é hasta por unha persona enferma, vale? Para unha persoa enferma quitámoslle o sal. Eu xa non podo... Mira, vou pedir un aplauso para os dous cociñeros do Voltas co Prato porque mi madriña, o de hoxe, Mi madriña. Increíble. Foi unha pasada, No, Carmen? é que están os dous, Moi ben, están os os dous, dous, están os dous. Mira como está mollando o pan tamén, Begoña. Sí. Bueno. Claro, isto é... Creo que imos facer a pregunta de concurso, Begoña. Isto é Galicia. Isto é Galicia. Home, que metida nun bocadillo. Galicia metida nun bocata, Hombre. sí. Vamos facer a pregunta de concurso. Que lle mete Begoña dentro o seu bocata?
Que teño que dicir? Todas as cousas? No, carne Lacón, só. grelo e chourizo. Vale, pero lacón e chourizo válemos. Lacón e Vale, chourizo. por lacón, chourizo e grelo, as tres cousas, veña. Que lle mete Begoña a este bocadillo que se chama Galicia? Lacón, chourizo e grelo. Aí está, 664-483-49, chamade a voltas co prato, 50 euros en xogo e a posibilidade de interactuar con estes bolos tan preciosos e perfectos. Ainda non bailaches hoxe, É certo. Es que bailar un pouco, que está para bailar. Estou bailando. Os olvidos. Vamos para lá, veña, vamos para lá que chegou o momento de probar. Tira, Carmen. Tira. Xa acabaron. Tira, Carmen. Pero eu fame non teño, Ponte aquí. A ver. Ai, Carmen, mira o que che ven aí. Aí vai. O guiso de Don Xulio Mato, que xa podes ir probando se queres. Ten tino que igual queima un pouco. No, Que pintaza cuidado. ten eso, E os de Begoña, claro, sabes que pasa? Que os de Begoña son moi estilo Xulio Mato, verdad? Claro, parto yo un sí. Claro. Son moi do teu estilo, Dame Son un moi- pouco. no, son estilo de Begoña. Dame pouquinho. Un cachiño. Un cachiño. Mira como crujo. Hola! Cañota está Aí salivando. vai. Eu estou fatal, Mi madre, me dá a mitad. Estou A fatal. mitades? A mitad. Pero está che ben para agarrar, home. Veña, vai probando de Xulio, vai Claro, probando de como que Xulio, queiras veña. despois, ó. Vai probando de Xulio. Vamos. Podes pegar un bocado nada máis. Vamos a ver. E vai dando. E nós, mentras tanto, repartimos cartiños, imos a Coruña. Javier, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Ai, Javier, o que temos aquí montado, Sí, a verdad que sí, Sí. Ti queres máis da parte carnívora de Begoña ou do guisiño con peixe sapo de Xulio? Ai, o peixe sapo, que é o rei do mar, e o grelo o rei da terra, non sei. Hola, moi ben, moi ben. Javier, moi ben. Moi ben falado, Javier. Moi ben falado, sí. Pero bueno, la con tampouco non... Non o deixes de lado, verdad? Exactamente. Pois Ben veña, pa tarde ben. por 50 euriños, que lle mete Begoña dentro o seu bocata? La con, chourizo e grelo. Moi ben, 50 euriños que marchan para a cidade herculina. Moi ben. 50 euriños que van para Javier. Javier, un bico moi grande, moitas grazas por chamar, vale? Moitas gracias, Veña. me van. Hasta luego. Chao. Pois chegou o momento de verdade, aquí está Carmen de Lousame que está cortando o cacho de Begoña porque lle parecía moi grande. Claro, porque Begoña non lle quixo cortar. Que lle cortei un cacho. Eso é que te lo encontra. Bueno. É moito cacho. Temos 30 segundos, rapaces, Bueno, Caramba, hai que andar. Espera un pouquiño os do galega. Bueno, hai que andar se esperaron onte. Eu xunto. Veña, proba aí. Proba aí. Se estou probando. Nervios, tensión, nada máis malos. Oh, aí está. Aí che vai o grelo para fora. Carmen de Lousame. Estivo en Suiza moitos anos, hoxe os do Quen Andei tamén estiveron en Suiza, Sí. Tuvo por A aí ver se Marcial. traen tiramisú tamén. Sí, que traen o Ai, que sí. queren. Por eso. Vamos alá, Vale. quen gaña, Carmen, unha voltas co prato o día de hoxe? Están os dous buenísimos, pero o riso. O Giso, O meu. Xulio Mato, aí está. Señoras e señores, nos marchamos, queden coa actualidade. Cora Galega, vémonos mañán con máis recetas no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao. Mua.